Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que acumulan fueguitos nos DMs de Instagram para fardar. Para vos vai este programa. E de amor, imos falar, evidentemente, neste programa, xa que metemos o tema dos fueguitos, pois, bueno, imos falar. Hai risas, porque aínda non lle estades vendo os jepetos á xente que ven acompañándome, que son claramente expertos e expertas no tema do amor. Estou falando de Lidia Veiga, como morrea, Xubi. Mentiras, estáis equivocando. Chámome Xufo. Xufo. Experto en Identify Flying Object. E veño aquí en Planeta para descubrir que é eso do amar. Oh, que bonito, Xufo. Así que espero que me contedes os vosos secretos. Xufo, pareces moito a Tufo. Espero que non fedas tanto. Iso son a cuestión de que non temos nariz, así que nos da igual. Como cheiramos. Mira, pero está me pasando unha cousa contigo. Somente unha. Igual que para lijar, eu teño que mirar xa a cara. Teño que mirar. Así funcionan esas cousas. Pero esos son os teus ollos, non? Claro. Ah, vale, son os ollos. E a quen estás mirando? A É como todas cando partes. conoces a alguén extravío que non sabes se mirarlle po ollo dereito ou po ollo esquerdo. Nese caso hai que preguntar. Eu son das que estou moi a favor de preguntar. Iba a dicir, nunca tiven esa casualidade. Eu sí, a miña peluquera toda a vida era estrábica. É unha putada. De feito, está viva. Diosa, teña moitos anos. Efectivamente, e sempre tiña esa dúda, eu dicíalle a mamá, pa cal lle miro? E ela dicíame, po esquerdo. Pero despois dábame conta de que ela dicíamos porque era como a mirábamos po espello, non era a visión real. Entonces eu miráballe po que non era sempre. Non sei se me explico, porque unha peluquera mírala po espello, non a miras. É correcto. Vale. Pero Genial. vente ben polos dous ollos, Sí. Hai que Bueno, dicirlo. depende. Hai algúns que non tanto, depende. Sí, pero mayoritariamente só lo que teñen ese ollo, así un pouco para lá. Xente estrábica do mundo. Queremos vos Unídevos. moito. Unídevos ao exército, me. Encantarame saber non só que ti aprendas que é o amor terrestre ou humano, senón tamén queremos saber un pouco do teu amor despois, vale? Non te esquezas. Pero que nós non temos amor. Como que non? Non. Eso é mentira. Conectamos así. Fixeches mo amor? Se eres un de nós, sí. Preocuparíame. Se eres un xufo, sí. É que eu vi moito UFO porno. Ah, pero isto non. Que? Es unha Que é copia. iso do UFO porno? Tiñamos que ter A canción. Non me digas que ti tes algo preparado de eso. Ojalá. Nunca viches UFO porno? No, É que que con- empezamos o programa moi ben, caliente. UFO porno. No, o sea, o mellor sí, pero non sei. Contame que é. UFO porno basicamente é UFO pornografía gravada por aliens. Moita xente pensa que é no meu planeta, pero é mentira. Non é do teu. No. Vale. Pero teño vídeos deles. Claro, poner aquí, é se unha queredes putada, escoitar. claro, é unha putada non poder insinar que é unha non se vai escoitar. É mal iso. E como facedes? Pode conectarse, non? O sea, como facedes? Poderíase velo aí ou algo así. Eu acabo de buscar aquí unha cousa que non sei se eu non salgo nun vídeo de YouTube. Long version. No, bueno, long version vale. Non sei No, se estou espera, preparada. Este. Non sei se estou preparada para isto, chicos. Sí. Pero vos, cando Claro, facedes, o da- facedes o sonidito das Cal, o de arriba ou tortugas. do baixo, Xavi? O de arriba ou do baixo? Cada vai. Este o do medio. Encántame que estamos falando de mil cosas diferentes, sabes? Pero É claro. que eu non sei que é UFO porno, que é Martín, eso? ensínalle a Lidia o que é UFO porno. De verdade, estas cousas de facer en directo. Sí, A ver. esto non está preparado, Isto non, A definitivamente. ver se sai. Sí, non ensino yo. No, que está aí. Aí está. Vale. Ai. Ímolo a poder escoitar, non? Ai, Vale, Dios. Vale, non é daqui, evidentemente. Ai, saltoulle o alerta. Consentimiento. Ah, Claro, non é daqui, é de outro país. Claro. Aí está, aí Moita está. xente confunde con o meu planeta. pero non é iso. ¡UFO porno! ¡UFO porno! pero teño que decir que me parece Guai. cuanto menos interesante, ¡UFO ¿no? porno! Podemos platicar UFO porno a acabar o programa? Por favor. É bastante preliminar.
Aínda que para eles ao mellor Este é momento É que esa rozamiento, ¿no? Este momento baile erótico. Sí, sí, sí. Cuestión teño pendiente visitalos a semana que ven. Porque descubrín isto do porno, para min esas cousas non as coñezo. Entón, quería Pues imos falar diso, pero eu sempre pues, quería facer as miñas preguntiñas Pensei para... que se olvidara. Isto é como o profesor que ao final da clase pensas que se olvidou de dar os deberes, sona a alarma e di, che, sentados todos, que aínda teño deberes para vos. En realidade, as preguntas son para entender un pouco o programa. A verdad que se entendiu moi ben. Pasamos de ufoporno a como ximen as tartarugas, sí? Algunhas ximen moi alto, En plan, Como sabes? Moi agudo. moi agudo. Pero entendo que para ela significará algo. E teño que decir que xime o macho. O macho. O macho. A femia eu nunca vi un documental. Imaginaste Queda aí a unha aparcada. tartaruga aí totocha, bella, 174 anos, como prepara, porque aparte ti ves que se preparan para gemir. Colleran aire. E ti esperaste dunha tartaruga de 170 anos que faga como un sabes? Pero de repente fai é como moi gracioso. É super gracioso. Gracioso, Podemos anexar a un vídeo que fagamos de esto. Vídeo de tartaruga. Sí, Que facilidade de medios tedes aquí en este programa. Desde que puxeron un wifi a fibra no local, isto é a rapanocha. Ai, Dios, es que son as Mira, mellores. Pico de redes. Mientras Martín busca, vamos facer unhas preguntiñas. Sí. A ver, quen quere empezar? Xubo. Vaya. Xubo, no, Xufo. xufo. Xubo. Pódese considerar unha red flag alguén que nunca fixo as beiras? Hai xente que di, eu non fago as beiras. Bueno, interrumpimos. Como, Vamos, Manuelita, ti podes, Manuelita, dalle. como nos boten o vídeo abaixo por poñer pornografía animal. No, hombre, no. O mellor por decir a palabra. A verdad, Sí. me cago. Tería máis sentido. Hai que lle poñer pitidos, Martín, a todo. No, o planeta tamén Estás temos... dicindo, Martín, si yo, vai que Censura. poñer toda a nai. Vasbo. A ver, Iso. Xufo, que opinas desas persoas que din, eu, as beiras, na miña vida? É que a cuestión é que nunca... A mí funciono así tamén. Ah, eres desas? Sí. Non entendo, perdínme, cal é a pregunta? Hai persoas que din, que lle dis, ti fixeches algunhas veces as beiras, ti facelas, non recibilas. E din, no, a mí sempre me fixeron. Me. Sí, hombre. Bueno, non mo creo. Claro. A mellor é que non te atreviches. Tamén. Ou fixoas disimuladamente, ou fixoas... Ou non che é sei demasiado panoco e en realidad... Eu son máis de facer, Hai sorpresas. Eu son máis de facer vieiras. Que queres que che diga? Eu de facer Manuel Beiras. Así. O empresario ou político? Que eres do Que iso, que opina? Ti dixetes que eres desas, Sí, das personas, de seres, porque Exacto. non es persoa, sí. Claro, que eu en realidad estou así todo tranqui, en plan dando un paseo e de repente me fan, me tocan. Entonces, vaya. Ah, me. Xa fixeche o amor, claro. Claro. Me podía preguntar un pouco, sería un detallito, pero bueno. Vale. Está ben, está ben. A ver, contame. A ver, Lidia, cantos son necesarios para aceptar que non hai química? 3. Contados. Tres. Que interesante Sí, 4 xa estas é consultas. en plan, va, fíxome gracia, está ben, podemos seguir falando de outra cousa. O jaja pareceme unha falta de respeto. E o jajaja é intermedio, entón penso que o jajaja, sabes? Estaría ben. 3, jaja. Sí, Bueno, jajaja. Acha. Pero pode dar confusión, No, para mí no. Porque non lle vou introducir ningún sticker, ningún emoticón. Vai ir solo, independiente, mensaje independiente. Non vou poñer jajaja, que risa. Jajaja, gústasme. No, jajaja. Vou lanzar unha mensaxe para unha persoa que sabe moi Que o ben. fas ti? No. Que me puxo jajajaja. 4 4 jajajaja. No, 3 jajaja. Jajaja, entonces. Era en plan, según ti é chao. Sí, E eu tamén non entendín así. vale, ves? No, que non era un jajaja de... Bueno, porque hai xente que é moi Vai tímida. por ti. Ahora xa é tarde. Ahora xa é tarde. Xa é moi tarde, de feito. Vale. Uf. Está ben. Uf, sí. Me gustou unha pregunta. Siguiente pregunta. Xufo, Xufo. se alguén Dígamelo. tarda 3 horas en responder, é porque non te quere ou estase facendo
que ver que ten vida. Ou ten vida. Ten vida propia, non pode ser. É que nos, como te enviamos telepáticamente, a ver, eso é máis cantoso. Claro. Porque esos mensajes, xa, en plan, chegar xa e chegou, tipo que darse conta. Mandas a mensaxe. Vos tedes zumbidos como no Messenger, en plan, respóndeme en japonés. Houve un plugin aí no 2001. Unha extensión. Sí. Claro. E tamén había outra que parecían imágenes de Nicolas Cage, tamén un ser famoso aquí, creo Claro. Claro, que estaba ali por casualidade, que non sabíades quen era. Claro, descubrimos plan anos despois de que era un ser de aquí, deste planeta. Ten sentido. Ai, se me olvidaba a pregunta, por Dios. Sí, Para facerse interesante, pasa porque eu o facía. Ahora mismo non, pero eu facía pero cando teña intereses de comunicación, sabes, para facerme un pouco interesante. Vale, está ben, Xufo, está ben. Pero bueno, tamén era máis por nervios de decir A ver, que o lle correcto, respondo. o adecuado. Que eso era peor a veces, que canto Bueno, máis natural é mellor. Hai Pero persoas que a veces ao que máis mellor difícil. gustalles moito a alguén e din, non lle vou a contestar inmediatamente para que, bueno, non se pense que estou como certa obsesión ou intensito. Que un pouco vai por aí a outra pregunta. A ver, Lidia. cóntame. En que momento exacto pasas de ser interesante a intensa? Ui. Hai unha delgada liña que... Es que estamos con ruidos Sí. foniculares, ¿no? Sí, De hai un repente. son mensajes míos. Estás ti ahora mismo ligando con alguén, pode ser? No, pero comentando a xente, en plan, do meu planeta. Vale. Que estou vale. falando con vos. Mira, Acabo de facer o amor ao fulano que está aquí ao meu lado. Fixenlle así co dedo. No, de dedo a dedo. como era a pregunta? Logo probamos máis, se queres. En que momento exacto pasas de ser interesante a intensa? Eu son intensa de primeiras. E de segundas e de terceiras. Logo pode che parecer interesante. Ou non. Está moi ben. É o que se leva Que agora. queres que che diga? Sí, sí. Viva la intensidade. A vida hai que vivila con intensidade. E quen non aguanta a túa intensidade, que mire para outro lado. Punch. Estás aprendendo moito, verdad? Bastante. Hombre, que isto de tocarse así co dedo. Non, eu apreto tenteiro. Por Dios. Tipa, eso é esa hostia. Esta xente necesita aprender moitas cousas. A ver, Xufo, debería haber algún curso oficial para entender as indirectas? Esta pregunta, me gusta É moi boa, Debería haber algún curso. Pero malo que facer curso, se volvería a crear outro sublevación de as ironías e a retranca. Por qué? Porque se xa te ensinan todo eso, tens que buscar outros novos mecanismos para que sea outra ironía de las cosas. No Pero sé, sería tipo, para descifralas. É dicir, complicaríanse máis as indirectas. Claro, pero que sería xa exponencialmente a outro nivel. Entón tener que facer outro curso. Entón outro curso e outro curso, ao final volves a hacer. Infinitum. Podo falar Por desto? favor, a ver. Por favor, Estás es que aí xusto seguro. traía algo preparado. Por Dios. En plan, es que si che pasa isto, que non capta as indirectas, hai xente tan sabia en internet, normalmente homes que pasan dos 40, 50 anos, que dan uns consellos tan bons sobre como facer as beiras que te quedas loca. De feito, hai algúns que osan incluso dar consellos ás tías para que saiban como teñen que facer para gustarlle aos hombres. E tes eses consellos aí, pode ser? Bueno, algún teño, pero non para as tías, porque xa me parece, mira, pa que comentar isto, non? De repente. Teño algúns, ai, que dolor. O teu dedo tronzado do outro día, de feito. Teño algúns que me parece moi interesante comentar aquí, de repente, non? Porque resulta que hai como 3 técnicas bastante infalibles para intentar acercarte á persona que che gusta. Claramente, estos hombres falan de técnicas para hombres que resultan para mujeres. Heteros básicos de todo, sabes? Vale. Entonces teñen unha que din que non é unha técnica, é unha antitécnica, que hai que ter moi cuidado con facerse o Casper. Sabes o que é isto? No. Facerse o fantasma. Que é non contestar. Fliparse. Decir que tes, que fas, que cantas beiras, que claro, cantas terras. Vou te levar a miña casa Invent. da praia. Invent. Claro. E despois non estás casa da praia. Efectivamente, din que eso é igual de proporcional, é dicir, canto máis Casper te fajas, máis pequena tes. Comentan, disque, agora, que se poida comprobar, non teño nin idea. Bien, logo outra técnica que me gustou moito é a técnica MEC, que aquí sería a MOC, que é móvelo cu.
Pero non é meque. Mover o cu. Sí, explícovos. No, meque é o programa. Ah, o moque é vale. o... Pensei que era culo este, bro. No. O moque é outra cousa. Mover o cu, mover el culo. Vale, pos estranxeiros. En que consiste isto? En abrazar a acción. Acciona, tío. Bro, haz cosas. Sin pedir permiso, de hecho. Seguro que non acaba sendo rechazado, porque o peor do mundo... En que consiste eso de mover o cu? Mover o cu, en accionarte. Ah, non é mover o cu físicamente. Espabila. Bueno, tamén, se tes que acercarte á chavala. Vale, Eles vale. o sea, defenden moito, no, este concepto de que abraces a acción, de que fagas, de que te atrevas, de que vayas, de que hagas, sin permiso incluso. Sabes que pensei que era perrear as fulanas? En plan, puñerte De feito, é unha posibilidade de facer o mock. Mema. Claro, porque tú estás accionando. Ahora, que lle guste ás tías non o plantean. Eles comentan como a primeira parte do proceso. E despois outro que me gusta moito que eu chamei o secreto ibérico. Que ven sendo cando ti tes que intentar saber si esa muller quere bicarte ou non. Porque inteligencia, como para poder lelo por algún motivo, o lenguaje corporal, realmente si esa persona está cómoda contigo, no, pa que? Teño algo perfecto para vos. O secreto ibérico, que sucede neste momento, levades falando un rato, ti vas a contarlle un secreto á forella. E aparte... E pasas moi cerca do que ven sendo os veiciños, non? Disque, É o que din eles. disque, si por casual esta persona, cando pasas cerca da boca, fai, hímbara. Significa que... Que non quere. Bravo. Que, se non se move, significa que... Non escuita. Bravo. Sí, básicamente esta cousa, ¿no? Como si de repente pues non tuveran outras capacidades para poder ler o lenguaje da persona que teñen diante. Se non se move, metenlle un morro. E se se move, din, ollo, cuidado. Teño que dicir, ese momento é jodido, Que tal levastes a vosa primeira cobra? Porque tedes cara de tervos papado cobras. Pois mira, teño que decir que é unha vez... Cobras. Unha, creo. Porque iba a comentar agora. Por que me miras a mí como estivera diante tú? É que creo que foi no campus. Foi no campiño. Non sei a mí se estaba desdiante. Pero... Sería un primo meu. É unha putada para moitas persoas o de dar ese paso... ou eu polo menos no meu caso, ou estou segurísimo de que a rapaza de realmente lle gusto, e creo que hai moita xente así tamén, ou eu non me atrevo a fazer nada. Ai, eu papo te vivo. Claro, pero aí arriscas a que mete la boca, claro, E se que chegan... pasa se arriesgamos? Esa é verdad. Non falte o respeto. Canto perdín, na vida. Pero que pasa Señales. se arriesgamos? Ten que haber señales. Pero, Hombre, mira, digo recordo... eu, no? E non solo kinesféricas, como son Claro. as señales que das ti? Telemáticas. Que non temos telepáticas. amor, que non temos amor. Pero- Aquí facemos reproducción así asistida a a primeira cobra que me fixeron Normal. partín máis cachas. Como que te partiches as cachas? Foi divertido. Ah, pensei que te partira las cachas No, de que, no. bueno, podría Literal. ser que saliera a Move o cousa un cu pouco as cachas, mal. falades moito de Foi cachas aquí diver, neste porque, programa. porque foi, sí, gustan moitas cachas. Xa ves, Porque é como cachas. unha cobra, sabes? É como... A miña primeira Mi recórdala con primeirita. ternura. Sí, acórdome perfectamente. Claro, a miña primeira foi alerta cobra. É que... E a última. Pero que che fixeron ou que fixeches? Nunca me fixeron unha cobra, che. Que Xuro flipada. pola Cáspitas. miña vida. Que casualidade. Pero digo vos unha cousa, porque eu sempre fui moi directa. Entonces ti sabes se me rentas ou non. Entonces cando vayas a bicarme sabes que te vou bicar de volta seguro. É que me imagino en plan, que me gustas, Que me gustas. No, tampouco tanto. De feito, teño tido problemas que eu creo que temos falado aquí, co concepto de que isto tamén o podemos falar, podemos abrir o concepto a facerlle as beiras a amigos. É dicir, a amistad tamén é parte do amor. A día de hoxe eu considero que a amistad é o lugar máis rentable a nivel económico, social, político, para ti poder gestionarte como persona neste mundo, funcional, práctico, canto menos, vivir en comunidade. Falábamos outro día de comprar a Cidade da Cultura xuntos, ¿no? Un pouco este concepto a crianza en comunidade, eso estáse vindo. As novas xeracións eu creo que van a abrazar ese concepto, ¿no? Porque as relacións máis largas e estables que tuvestes na vosa vida, que foron amistades ou relacións románticas? Que boa pregunta. É difícil, que sí, moi aí filosófica, vou deixo. Desde cando pasamos de ser un podcast de filosofía? Pero bueno, o que estaba comentando é que a veces pasa que hai amigos que che fan as beiras e iso é doloroso.
Se non che gustan. Claro, se che gustan todo ben. Ganas mozo ou moza e amigo. 2 por 1, bendito sea ese momento. Din que un bo mozo, unha boa moza é un moi bo amigo. Hombre, sí, estou super de acordo con eso, de feito. No vosso planeta existe eso. Amizá. A moza... Temos xente máis especial, en plan como unha lista top aí de top 3 de xente que máis queres. Claro, Despois un da top, familia. un top pouco así, 5. algo así. Sodes monógamos. Somos como Nicole Kidman, como se chamaba. Pelirrojos. Ciencióloga. No, como os caracois. Hermafroditas. Pero iso que ten que ver. Pois temos aí temos ambos sexos. Pero pode ser monógamo sendo hermafrodita. Claro. Monógamo é que andas con moita xente. Pero ao final estamos todos na mesma comunidade. Cunha. Como todos somos hermafroditas, nos mezclamos todos con todos. Claro, porque o que priorizan é a reproducción. Exacto. Claro, non o Sodes- amor. A propagar a especie Sodes en todo como unha o universo. colmea. Por qué? Porque as colmeas son iso. Sí. Todo é un ente. Home, sí, unha unidade. É o objetivo para dominar o universo. Moi listos. É dicir, sodes do poliamor, a tope. Home. Poliamor Vostedes- sin amor, pero sí polis. É verdad, polidedo. Sodes polidedos. Igualito. No, pero Xa, vos... cando probedes, xa, se puideras probalo, dirías que é O de meter o increíble. dedo por donde? Dedo a dedo. Pero os dedos Dedo a dedo. Aquí facedes cosas moi raras cos dedos, pero nós aí utilizamos con outra filosofía. Bueno, cada un con seus gustos, Xufo, de Sí, verdad. sí, Non vamos a juzgar esto. No, por eso mismo. É dicir, ti manexas ben os dedos. Hombre, mira. A ver, Ai, sinvergüenzas. mamá. Eu tiña unha última Vos pregunta. namorastevos pero algunha vez dunha amistad? Sí. Sí. E que? No. Foi a máis ou non? No. Doloroso. Doloroso. Claro. Cache. Xa ves. Xa o sinto. E ti? No, pero sí. despois sí. No, porque ao principio pensei que non era... O sea, Eso é non o peor, considerei amigo, pero despois foi como, pero sí... É o meu mellor amigo. Pero namorácheste dunha persoa que aínda non era teu amigo. Claro. E de repente, cando eu descubrín que era moi afín a nivel vital e a nivel romántico sexual con esta persona, pouco a pouco fun descubrindo e a día de hoxe é tamén o meu mellor amigo. Interesante. Xufo. Anoto aquí. Xufo. Claro, Anota aí. Anota, sí. Para dominar o mundo e controlar as habilidades que tienen no amor. Contanos. Eu preguntei nas redes A quen preguntas? Truque. Aquí hai unhas cousas que son redes sociais. Utilizarse eso aínda. Sí. Vale. Sí. De feito, utilizamos os dedos para escribir tamén, por se Sí. te interesa. Claro, no teu planeta debe ser mima que guarrada está facendo. Pero Facemos 3 jajaja na cabeza. que preguntamos a xente porque nos poden seguir nas redes sociais e tamén poden comentar a través delas truquis para facer as feiras. Ajá. Por exemplo, unha persoa dixo ter vacas, ter terras e un yonder. Postdata, a mí faltan máis vacas e algo de terra. Ten o yonder. Non se está facendo o Casper, podería. Quere de feito facerse o Casper. Pero ten Manda un yonder. fotos. Se ten Manda fotos da en propiedade. riba do yonder. Buf. Queremos fotos en riba do yonder. Hombre, Sube. se colle un Manda un yonder nude John Der. Encima do yonder. A ver, non a mandes, un póster erótico así pode estar interesante para vosotros. Despois, outra persoa dixe, eu teño ligado cun manga de Son Goku, non me estrana, Best. eu tamén me deixaría facer. Viste de los meus pendientes, por certo? Onde que son? Son dunha tienda moi guai que hai aquí en Santiago que se chama Bacaloura, animamos moito a ir, fai cousas en 3D personalizadas que te cagas. Parece Son Goku, parece a nube. É a nube de Son Goku, Quintón. vistes? Quintón. Xa está, Así xa nos metín a chamamos miña aquí as publicidade nubes. personalizada. Despois, falar galego suma puntos, eso tamén é interesante. Interesante. Eso he utilizado moito para descartar no Tinder, Che, é moi boa esa, Non para descartar xa non che falo porque non me falas galego, pero se había que decantarse dicía, vou coa que fala galego. De feito, eu tiño que dicir que cando quedaba con algún chaval, chavala ou whatever que fora, ¿no? Si de repente falaba moi ben o galego, porque tiñan que falar Galego o galego. normativo, Aí son dis. moi nazi, pero Dicía porén, porén, sembergantes, nembergantes, todo. Qué todo, peligro todo de eso. Tambergantes. Todo, tambergantes, fonbergantes, Mergantes. bergantiños, todo. Unha das primeiras cousas que lle dicía ás miñas amigas mandando audio en plan, chicas, eres desas. fala tan ben o gallego e non me lo podo contar. E ya. Parece de Santiago. Aí sabían que iba a haber segunda cita.
Que forte. Eso facédelo moito vos, Que vos, que raza te refieres? En plan, para que Contanos, pa que contame. ti o saibas. Fan Por captura de pantalla dos chats. Eso, mandan entre elas. Eu nunca na miña vida, nunca never antes. Pode ser que non mande captura de chat, pero que comenta. A comentar, sí, hombre, claro, por supuesto. Eso Quen non comenta que non ten ganas de vivir. A vida é falar. Comentar a vida é vivir. E de que estamos falando? Das O chat, frases, sí, do as chat, frases. da xente que comparteu maneiras de é ligar. verdad. Pois nada, eso. Ímonos polo Xa cerro está. do Úbeda. Despois tamén, eso, como decía Brad Pitt, se queres ligar, Quen é Brad Pitt? sé ti mesmo. Un home moi guapo. Sí. O era moi guapo. Ora xa ten 60 e pico anos, que sigue estando moi ben, pero bueno, alá. E que fai no Planeta Tierra? Actuar, é pouco máis. E andar en moto por Hollywood. Yes. En moto. Porque o que está chovendo. Pero John Cortajarena me parece o máis guapo. Busca aí. Vale. Outro que fai cousas. Outro máis. Comentaré. Que son guapísimos. Buscar informaciones. Gracias. Estáme dando un retortijón de ovarios ahora mismo que non me lo podo nin contar. Pero que en Brad Pitt. Creo que non fai ese efecto. Non... Sabes que pasa? vale, Que non controla de anatomía este Claro, personaje. como son os vosos seres? Porque, claro, él sí que controla, él é hermafrodita. Amaforodátita. El pode ahora mismo ter tamén dolores, como se chaman? Dores Ahora son postmenstruales, pero cólicos, pode ter cólicos. sí, cólicos de riñón, cólicos De todo. estomacales, Sí. cólicos. Bueno, sí. Xa avanzamos Un pouco moito todo. máis metabólicamente para unificar todo. E non ter dolores. En realidad estou como podría mostraros a miña apariencia completa. Pero me quixen adaptar un pouco para que non se fora moi cantoso diante de Claro, vos. ten sentido. Vale. O único distinto Despois é- vais a abrir a polo cremallera resto- que leva por detrás e vai sair un bicho verde de dentro de xufo. Ese é meu primo, ese bicho que te aí. Non sei como eres en realidad, pero eu creo que aparentemente pa fora es moi atractivo. Sí, sí. Arrasarías no planeta Terra. Esos ollos son moi queer, de feito. Aquí ligarías por 2, ou por 3 ou por 4. Interesante. O mellor terei que aguantar aquí unhas semanitas máis. Sí. Para coñecer aquí. Que che comentan por o que é o Pinganillo? amor. Estánme chamando por Pinganillo que temos unha mensaxe para Xufo. Para Xufo. Que me estás Xufo? contando? Sí, é que hoxe que día? Hoxe 26, 27, 28 de xaneiro e nos chegou unha mensaxe. Sí, A ver. dalle, Barfín, dalle. ¡Ay, aloja! ¡Xavi! ¿Cómo andás, mamador de polla gigante, culo abierto? DJ alternativo. En pocas palabras, sos tremendo chupaverga, Pero el peluca se hace grande, hijo de puta. Por eso te quiero felicitar y desear un muy feliz cumpleaños, Tragalefa, de parte mía y de los mequemeques. Así que seguí para adelante dándole duro, chupate este que está bien duro. Y soplá la vela, hijo de puta, porque Xavi sabe. ¡Sape! Parabéns, Xavi! Wow. Qué sorpresa, pero por un momento pensé que era ía, pero Non é ía. é demasiado complicado. Wow. Increíble. Bueno, que Xavi mañán está de aniversario. Ai, mi má. Na miña vida pensei escoitar ao bananero decir Xavi sape. Nin eu tampouco. Que forte me parece. Wow. É brutal. Contenido increíble, Un vídeo de Miki Facalmo esperaba, pero... Carallo, volviches á terra, Modulouse aquí un momento. Dalle. Momento puntual. Que hai? Hai torta, Sopla Hai la torta. vela. A vela. Sopla la vela, boludo. Ay, por Dios. Ay, qué bien. Mira qué pasteleño tan bonito que tengo. Ay, qué Ahora cando me pintaza. cae toda Dios. Ay, que ben, gracias. Que un interrogante de en plan cantos van. Claro, porque Claro, non nadie sa- sabe. No teu Exacto. planeta, de feito, non tedes anos Sí. como tal, Ni- non? ni- Tedes, Ambos vivides sexos- por Infinito. trienios. Que cobran por trienio. Son outras unidades. Que ben. Parabéns Para ti, nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. El peluca sape. ¡Sape! Ahora podría estar rematando o programa. Gracias. Lo, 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 Ay. lo, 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 lo. Lo. Y descendendo as bengalas. Lo, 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 lo,
Está buena, Xufo, moitos parabéns. Moitas gracias. Que detalle. Que vos recordares do meu cumpleanos, sen coñecerme de nada. É que somos así, de corazón puro. Xa É que vexo. chuvimos no Facebook Intergaláctico. Ah, vale. Ese que deixei aí fallando. Sabes que pasa? Co amor demóstrase todos os santísimos días de Dios. Xa vexo. Non te vemos Non habitualmente. Solo cando sales explotarás, que é así, pero esos días non Acá contan. fai o ben sen saber a quen. Iso é moi importante. Pois, moitas gracias, Joma, por todo este delito, xente. Xa está, non? Canto tempo levamos? Xa foi, non? Bueno, 30 que un minutos. pouco de Funko porno o que? Poñe un porno. Pon un pouco de Funko porno. Oh yeah, Que ponme Funko porno. Hoxe a chegar a casa Funko Bueno, non porno. falamos do UFO porno. Claro. Que estaba dicindo? Pero vamos a bailalo ahora, se queredes. Claro, bailamos Funko porno. Funko porno, no. Funko, un Funko, traeme un Funko que lle UFO. UFO porno, UFO porno. UFO porno. Un xufo porno. Venga. Pero ti ves contido UFO porno? UFO pornográfico. É que xa me botan moito nas programacións da tele. Vaya. É o televisivo. Exacto. Ñam, ñam. Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa UFO porno con estos. ¡UFO porno! ¡UFO porno! ¡UFO porno! Xufo, estás te regocijando. Hyvät Sí, naiset. sí, son moitos UFO pornos. Me encanta. Pues nada, Qué gustazo. mequemeques. Bueno, eu estou ahora mismo subidísimo. Hombre, normal. Espero que os mequemeques que nos estuveramos escoitando tamén estean a tope con este programa. Que nada, que moitas grazas por escoitarnos e por estar outro programa aquí con nos. Así que nada, darlle as grazas por vir de tan lonxe a Eso, Xufo. Gracias, e vos Que por o vaya regalo. moi Tamén Uy. e vai fazer o amor. Non me vas dar? Tamén de vir moi lonxe a Lidia e de vir moi lonxe tamén a Martín. E nada, Todo así mundo moi lonxe. que se sades moi felices. Facedo ben sen saber a quen. E facedo amor, facedo amor. Moitísimo con todo o mundo.